A Concellería de Mocidade da Pobra deseñou un itinerario formativo en competencias digitais que se porá en marcha a partir do mes de abril. Ofertaránse 2 cursos, un deles de deseño e impresión en 3D que se impartirá na aula Fab Lab da Casa da Mocidade. Un obradoiro de deseño 3D que vai se desenvolver aquí nesta aula Fab Lab que está totalmente habilitada pois, para poder desenvolvelo. Vai ser a partir do mes de abril e vai ser inicialmente de 8 horas e depois en función da acollida que poda ter, pois poderemos ir ampliando xa un itinerario un pouquiño máis, que se sale un pouquiño máis do básico. O horario será o martes en horario de mañán, de 10:30 a 12:30 ou de tarde. Vamos ver cando empecen as inscripcións, a ver que horario ten máis acollida e entonces optaremos por un. En caso de que vexamos que tanto no de mañá como no de tarde pois hai bastante demanda, pois optaremos por desenvolvelo nos dous. A outra acción formativa centrarase na adquisición e mellora de competencias digitais básicas. Estará dirixida a mozos de 16 a 35 anos. Vai a consistir en 30 horas e esta vai se desenvolver en 2 días. O luns de 7 a 8:30 e o sábado de 11 a 12:30. Esta actividade, ao contrario da anterior de impresión 3D, sí que está orientada para xente pois máis moza, vai abarcar entre os 16 e os 35 anos, vale? A anterior sí que ou está pensada para abarcar todas as idades, porque moitas veces veñen, co da impresora 3D, que é algo así novedoso, pois a veces lle gusta vir tanto a pais con fillos, entonces non queríamos, acotalo por idade. Os interesados en inscribirse poden facelo a través do enderezo electrónico mocidade@apobra.gal ou no teléfono 981 84 3281.